Moi bo día a todos e a todas. Hoxe veño a presentar unha moción que dende Compostela Aberta levaremos ao próximo pleno do mes de setembro, a próxima semana, o día 24, dun tema que ao Grupo Municipal nos preocupa moito, este inicio de curso escolar no que existe pois unha pasividade absoluta das diferentes institucións implicadas para que o curso se desenvolva pois con calidade e con garantías tamén fronte á pandemia da COVID. Por parte da Xunta, que quen ten a maior parte das competencias, pois vemos como hai unha improvisación e unha incapacidade para adaptar as escolas ás normas de seguridade que exixe a actual pandemia, basicamente porque non se pode pretender adaptar as escolas e mellorar un servizo e dalo con calidade a un custo cero, sobre todo cando levas anos recortando nas partidas de educación. Mais non só é a Xunta de Galicia, non, tamén é o Concello de Santiago, que ten tamén competencias en educación, e que vemos que durante as últimas semanas pois actuou con unha improvisación e unha pasividade moi preocupante, non? A verdade é que non podemos máis que criticar a actuación do Goberno local, que se limitou a agardar as erráticas indicacións da Consellería de Educación e que non tivo ningún tipo de proposta activa ni ningún tipo de suxestión para que o inicio do curso escolar en Santiago, para as familias santiaguesas, pois se dera con garantías e se dera con calidade, non? A Administración local ten competencias, como sabedes, en temas de comedores escolares, en 9 centros da nosa cidade, en temas de limpeza e desinfección, algo tan sensible na actual pandemia, en temas tamén de pequenas obras, de mantemento, onde botamos moito en falta que se fixeran obras do verán, pois cunha visión de habilitar espazos seguros para as crianzas, non? De habilitar espazos onde se podera ter distancia de seguridade, onde as crianzas poderan xogar e utilizar en tempos de recreo e que poderan facer, ademais, nunha cidade como Santiago, pois que chove moito con posibilidade de utilizar todo o ano, non? A mellor mostra desta improvisación do Goberno local foi fai uns días, o 9 de setembro, cando publicou ese decreto ás 9 da noite, con 12 horas só de antelación do inicio do curso escolar, un decreto onde restrinxía as plazas de comedores escolares, como digo, con 12 horas só de antelación, e cando as solicitudes, o prazo para presentar solicitudes para comedores escolares xa estaba fechado, había 1.800 solicitudes presentadas, non? O Goberno local, aparte de contradicir os compromisos que tiña adquiridos, tanto o alcalde como diferentes membros do seu equipo de goberno, que tiña comprometido que habería praza de comedor escolar, que habería o servizo para todos os demandantes, aparte de non cumprir cos seus compromisos, deixa tiradas a moitísimas familias santiaguesas. Sabemos que o servizo de comedor escolar, o mellor o Goberno local non o sabe, pero o servizo de comedor escolar é un servizo basicamente de conciliación, de poder conciliar a vida familiar, os horarios educativos cos horarios laborales. E digo que o mellor o Goberno local non o sabe porque unha das propostas que chegou a poñer sobre a mesa foi que as familias recolleran a comida para levala aos seus domicilios. E iso non é unha solución, non é unha alternativa, non? A posible conciliación. E a verdade é que é increíble que un goberno socialista non teña propostas, non teña alternativas de conciliación nunha situación tan delicada para as familias, porque detrás dunha falta de conciliación, detrás dunha falta de propostas polas institucións, o que hai é moitas familias pois recurrindo aos avós e avoas, que son unha poboación de risco ante a pandemia, ou moitas mulleres renunciando á súa vida laboral. E a un goberno socialista isto deberíalle preocupar. Como vemos que non existen propostas dende o goberno e que, ademais, parece que hai unha incapacidade por parte do alcalde, e digo alcalde porque o que ten as competencias asumidas de educación actualmente, hai unha incapacidade para garantir as plazas de comedor escolar a todos os demandantes, dende Compostela Aberta abrimos unha ronda de contactos a semana pasada coas AMPAs dos colexios santiagueses para coñecer as súas valoracións deste inicio de curso escolar, para coñecer as súas necesidades de primeira man e tamén para facerlle chegar e contrastar con elas unhas propostas que queremos levar ao próximo pleno.
As propostas van na liña de garantir a conciliación ás familias. É un servizo esencial, é un servizo básico, é un servizo de igualdade e creemos que o Concello aí ten a obriga moral e institucional de garantirlle ese servizo ás familias e non deixalas tiradas. Dende Compostela Aberta propoñemos, por unha banda, un servizo de tempo de espera. En que consistiría este servizo? Pois aquelas familias que non teñan as súas crianzas praza de comedor escolar podan as crianzas quedar nos centros escolares durante un tempo con monitores á espera de que os seus pais ou nais recollan a estas crianzas. Non sería un servizo similar ao que funciona actualmente con madrugadores, un tempo de espera para que as familias se acerquen e podan coller os seus fillos. Pensemos que en moitos colexios a hora de saída actualmente é as 2:45 ou as 2, e eso compatibilizalo cun horario laboral é moi complicado, pero mellor máis tarde sí que as familias se poden achegar. 2:30, 3 para o funcionariado e desta forma resolveríamos un problema de conciliación para aquelas familias que se quedan sen praza no comedor escolar. Ademais deste servizo de espera, a través da ronda de contactos que tivemos cas AMPAs, trasladamos, tamén as AMPAs demandaban este servizo, un servizo de conciliación. Xa que non vai haber actividades extraescolares, desde as institucións debese garantir que as familias podan conciliar. Xa está ben de cargar sobre as familias o peso de todos os recortes que hai en temas educativos en conciliación familiar. Xa bastante asumiron as familias durante estes meses, non? Dende as AMPAs nos trasladaron a posibilidade de que o Concello fixera un servizo de conciliación no horario que antes había nas actividades extraescolares, de forma que aquelas crianzas que se queden en comedor escolar despois podan ter un servicio de conciliación similar ao dos campamentos do verán, cuns monitores no que fagan algún tipo de actividade, manualidade ou algún tipo de actividade de entretemento. Pensamos que tanto o servizo de espera como o servizo de conciliación son doados de habilitar por parte do Concello. O servizo de espera porque utilizando a propia empresa que hai actualmente contratada polo Concello de comedores escolares, reforzando, por suposto, os monitores que xa están de por sí bastante ocupados coas novas funcións de comedores escolares, novas funcións para garantir as normas do protocolo da COVID, pero reforzando ese servizo de comedores escolares, do monitorado que hai de comedores escolares, pódese habilitar o servizo de tempo de espera para que os pais podan ir buscar aos seus fillos que non se quedan ao comedor escolar. E pola parte do servizo de conciliación, o Concello ten experiencia en habilitar servizos de conciliación nos veráns. Entón, o que procuramos é que o alcalde e o goberno local lle dea unha solución a estas familias que, como decía antes, quedanse tiradas e están totalmente abandonadas por parte da administración local. Ademais, na moción que levamos ao pleno, presentamos outra serie de medidas, aparte destas dúas medidas destinadas á conciliación. Presentamos medidas para que este inicio de curso escolar, como decía antes, sexa garantista. Por exemplo, reforzar as liñas de transporte público da empresa Tusa nos horarios de saída e de entrada ás escolas, de forma que se eviten aglomeracións no transporte, non? Ampliar o programa de colecamiños, co obxectivo de que non haxa aglomeracións no transporte e de que esas medidas de distancia social que se aplican nas aulas sexan garantistas e que sexan efectivas tamén aplicando e tendo menor ocupación no transporte público. Tamén lle demandamos ao goberno local que deixe de estar de brazos cruzados, que deixe esa pasividade coa que está a afrontar o inicio do curso escolar e que faga propostas á Consellería de Educación para habilitar espazos na nosa cidade onde se podan ampliar as aulas e o curso escolar, non? Os sindicatos a nivel nacional, asociacións de nais e pais, o profesorado está a solicitar unha baixada de ratio,
que é moi necesaria para cumplir cas normas da COVID, e para aplicar esa baixada de ratio tamén se necesitan habilitación de espazos. Botamos en falta que o goberno local, como si fixeron outros concellos, non ofrecera equipamentos municipais, como poden ser centros socioculturais, bibliotecas, instalacións deportivas ou incluso espazos públicos ao aire libre, a Consellería de Educación, para que se poda dar esa baixada de ratio. E, por último, tamén instaríamos a Consellería de Educación, non? Para que deixe a improvisación, para que contrate profesorado e para que habilite eses espazos onde as nais e pais podamos levar a nosos fillos ás escolas nunha situación de garantía e dun servizo de calidade como se merece a educación pública. Alguna pregunta? Non sei se despois este diagnóstico que fai da actuación do Concello pensa que o Concello lle pillou un pouco touro cos deberes sen facer. O Concello está claro que lle pillou o inicio do curso cos deberes sin facer, porque actuou con unha improvisación tremenda, non? O cal é moi grave, porque non se pode dicir que non estiveran avisados, non? Deixar os deberes para o último momento nesta situación que se coñecía dende fai meses, pois está claro que dun desleixo que non se pode justificar, non? O alcalde e a súa Conselleira de Educación non fixeron nada durante os meses de verán que se podía ter utilizado para preparar estas cuestións, non? Podían ter incrementado as horas de limpeza nos centros para unha maior desinfección, podían ter feito obras de mantemento pensadas para unha volta á escola segura e podían, sobre todo, ter previsto unha alternativa para os comedores escolares e non sacar un decreto a 12 horas de iniciarse o curso. Nos poden dicir, en todo caso, que as competencias en materia de educación que están nas mans da Xunta e que o Concello, non ten moito que dicir aí. Está claro que as competencias maioritarias son da Xunta de Galicia, pero quen ten a competencia en 9 comedores escolares do Concello de Santiago é o Concello. E sacou un decreto 12 horas antes do inicio do curso escolar, e as competencias de limpeza, de pequenas obras, tamén son do Concello, non? Non se pode manter de brazos cruzados, sobre todo cando unha das preocupacións de moitos veciños e veciñas actualmente é como van a afrontar este inicio de curso escolar, como van a facer para conciliar o seu traballo coa escola, non? E, sobre todo, tamén coñecendo que o Concello ten ferramentas para dar solucións. Non se pode excusar en que a maior parte das competencias son da Xunta de Galicia para quedarse cos brazos cruzados. Despois eses contactos que mantiveron coas AMPAs, non sei como están as familias, porque esas familias que non poden acceder ás plazas de comedor, cal é a situación delas agora, que nos contan as AMPAs? De momento hai moita incertidume, non? Porque temos que ter en conta que o curso escolar iniciouse os xoves para os primeiros cursos de primaria. Había unha folga convocada que en moitos colexios da cidade foi seguida de forma masiva. De feito, o alcalde facía unha valoración do inicio do curso escolar e do funcionamento do comedor escolar totalmente errónea, utilizando os datos da primeiro día de escola, cando todas as nais e pais sabemos que en primeiro día de escola, aparte de haber folga, normalmente non é un día que utilices o comedor escolar, non? Aunque moitos pais piden días de vacacións para este inicio de curso. Que nos trasladan as AMPAs? Reunímonos de momento con 4 AMPAs, Capío 12, con Raíña da Fabiola, con Vite e con Román Cabanillas, e o que nos trasladan é unha preocupación pola conciliación, pola falta de propostas, pola falta de alternativas, porque sexan as familias as que teñan que asumir toda esta carga, por ser as grandes olvidadas, non desde as institucións, porque non exista un servizo de espera para os que se queden sin praza de comedor escolar, que en moitas AMPAs, en moitos casos, solucionaría unha parte importante do problema, porque se eliminen as actividades extraescolares ou se cargue toda a responsabilidade ás AMPAs sen dar alternativa de conciliación, non? Eu creo que saia o momento de que o goberno local actúe e que faga propostas e propoña solucións. Mais?
preguntas de la casa. Bueno, pois se non hai máis preguntas, deixámolo aquí. Moitas gracias.